A Semana Banca desenvolverá probas de vela e piragüismo en Castrelo de Miño e de esquí náutico, wakeboard e wakesurf en Cortegada. Tanto as dúas xornadas deportivas como o propio Clinic fan dun referente da aposta clara e concisa que ten Ourense e Galicia, dende a Secretaría Xeral para o Deporte, porque tampouco hai que esquecer que os únicos dous centros de alto rendimiento creados pola Xunta de Galicia están en Vilagarcía, que é o de vela, e no Pontillón do Castro, en Verducido, temos a pista de piragüismo, que xa queremos que se amplíe un pouco. Non na pista, sino que queremos que se mellore Castrelo, que haya en Coruña, que haya en Lugo, que haya en todos os territorios, porque realmente o crecemento que se está experimentando do deporte náutico en Galicia é exponencial. Isto tamén teño que agradecer, non só como membro do comité organizador, sino sempre a Manolo, que é un gran defensor, gran persoa no ámbito de facer que as federacións, que moitas veces estamos inmersas no propio mundo competitivo, de facer as ligas, digamos, os eventos, digamos, máis oficiales, foi quen de empezar con estes eventos que visualizan dunha maneira importantísima o noso deporte, o éxito que acadan os nosos deportistas no ámbito do deporte náutico. A gran novidade é o doble Clinic de vela e piragüismo, con 2 estrelas ao mando. O preparador do equipo olímpico español Ero Pons é Álvaro Fernández Fiuza, con 7 euros no descenso do Sella.